Ola, nestes días tan especiais temos todos que aportar algo e facer algo para sentirnos, útiles ou polo menos para compartir este tempo. Eu vou a facer un reto xunto con todos vos. O reto vai a ser o seguinte: vou a presentar cada día un instrumento dos que teño na casa e o reto é conseguir ter máis instrumentos dos días que vamos a pasar confinados nos nosos domicilios. A ver se o consigo. Non teño tantos instrumentos, pero espero que os días sean menos. Así que, a ver se o consigo, e vou empezar hoxe polo primeiro. E o primeiro instrumento que os vou a mostrar, penso que non vades nin a imaginar que instrumento é. E é máis, é posible que teñades moitos de vos na casa. Pois é un instrumento dos primeiros inventos que se fixo na humanidade para ter música sen músicos e que, sobre todo, a partir do século XVIII xa se tiña. Ben, pois entra dentro dos preludios da música chamada música mecánica. E este instrumento que teño na man, pois agora vou enseñar, é isto. Vedes, non? Algúns xa sabedes que é o mecanismo dunha caixa de música. Unha caixa de música feita con moita precisión, por eso os primeiros que empezaron a facelo foron reloxeiros e demais. E este mecanismo, simplemente, con xirar este manubrio, temos música. Que música? Pois... moi ben. Sabedes a música que é internacionalmente coñecida? Mamma Mía. Pois sí, ademais, esta caixiña de música a trouxe indirectamente o ano pasado do Museo ABBA de Estocolmo. Así que este é o primeiro instrumento. Sabedes cal será o segundo? Mañán polo conto. Bo día e aproveitado o tempo. E todos na casa.